Almorzar ou non almorzar? Esa é a
paciencia e criterio. Decidí facerme vegana. Todas as actrices do Hollywood o son, e a miña favorita, Clara Lago tamén. Eu a única Clara Lago que coñecín era unha mestra, que xa non era moi nova, ás alturas debe estar jubilada. Igual non, maravilloso. Tamén ten Por Denise, que de momento ni estás en Hollywood ni estás jubilada. Estás na capela, así que toma leite como os demais. Pero papá, o leite é un produto da explotación das pobres vacas. O que vou explotar son eu, e non estou interpretando ningún papel. Non te enfades, xa non. Actriz sí, pero o churrasco dos domingos non penso renunciar. A todo isto, onde está Dila? Enganchada a tablet, como sempre. De que tengo aí que ir a la con tanta pantalla. Mamá, non foi falta veralo. Se queres, descargo unha aplicación porque nos quedas a besar sen ser levantarte do sofá. Aplicación. Aplicar vouche aplicar eu aquí. Paco, non te almorices, que xa chama atención. Se queres, descargo unha aplicación atención. A mí me dar algo. Se queres chegar para chamar a mesa de días. Para xa que esa aplicación. Eu non sei como vivíamos antes en tanta tecnoloxía, en tanta historia. Eu non sei Dios, papá. Para o niño, almorcei xa friole. Ten razón, casualmente onte vi unha persona web que o almorzo é a comida máis importante do día. Iso xa decía a miña avó no paleolítico. E non lle facía falta internet ese. Precisamente, onte vi unha página web sobre o paleolítico moi interesante. Oye, ti a teu fillo que o para ou lle escala un par de virus de cada lado que lle va a reventar o sistema operativo. Estudando, como sempre, como sempre, outra cousa. Menos mal, claro. Todos los libros, todos los libros, todos los libros. Bos días teñan vostedes, meus pais e tamén vostedes, ben queridos e ben queridas irmáns e irmáns. Lamento o meu retraso, pero non quería deixar sen rematar a miña lectura matutina. Eu flipo un cores con esta cativa, en plan, what? Pero mente, non deberías ser tanto. Pero se non hai nada mellor que ler para moitas cousas aprender. E agora tamén o conto. Pero que fago que queira, total, dame igual. Ai, mi madriña, un tanto e outro tan pouco. Ben, rapaces, almorzade, que nos imos a ver os cans. Bencho, quedes ao cargo dos irmáns. Será un placer, meu pai. Vayan tranquilos que xa me cargo eu da nobre tarefa. Que vos parece se levantamos unha broma aos patis? O que falamos outro día. Claro. Vale, xa era hora. Ben, rapaces, xa estamos aquí. Rebe, xa que será hora de arrancar, que queres ir andando. Como vou ir andando se estou mirando unha aplicación moi interesante sobre a reproducción das plantas perdidas? Desde cando te interesan estas plantas perdidas? Fixen seguidores de la natureza. Bravo. A ver, Gina, que estás preparado para coller a autobús? Que autobús ni tigaitas, que o día que foi hoxe irei andando. Ti, andando. Ten razón, mellor irei correndo, que máis
casarse. Esa é a cuestión. Xa non Almorzar e non almorzar. Esa é a cuestión. Que raro. A ver, Escarmi, te estás preparado para o cole? Sí, miña nai, estou disposta por evitar un novo día de formación académica. Como dices? Ben, querida, que promete unha nova xornada de aprendizaxe e enriquecemento persoal. Que raro. A ver, ti, Menchu, estás preparado para o cole? A min deixame en paz, tía, vai ti para a escola se queres. Ai, mi madre, esta que aquí me toleo. Total, que máis ten ir a unha escola? Total, nada ten sentido. Que raro. Coquillo, non entendo nada. É como se os nosos fillos se converteren en Transformers. Eu tampouco entendo. Xe che dicía cando casamos que en vez de ter tantos fillos era mellor ter unha dúcia de galiñas. ¡Pigastes! Seredes, así que todo era unha broma. Andade e ide para o cole. Pero durante volvades, digades ser os mesmos e mesmas. É verdade. Todos sois distintos e únicos e queremos que así siga sendo. Sempre seremos o mellor que temos. Tedes toda a razón. Cada un de nós é distinto dos demais e iso é o que nos fai especiales. Por iso debemos respectar a todas as persoas por igual, porque todas son únicas e iso ninguna máquina poderá igualar nunca.